Buenas noches, Moncho. Una valoración del partido. Bueno, enhorabuena a Leima Coruña por sumar una victoria más en este registro histórico. Creo que tuvieron que sudarla, trabajarla mucho. Nosotros, la verdad que fuimos bastante fieles al plan de partido y tuvimos gran actitud. Eso me deja, a pesar de la tristeza de la derrota, me deja tranquilo para el futuro. Aunque creo que el punto de inflexión del partido es en el tercer cuarto salirnos de ese plan. Bueno, cometemos errores defensivos en un muy buen partido defensivo en general. En el tercer cuarto y de manera consecutiva cometemos 3 o 4 errores defensivos que les permiten irse en el marcador y el ataque no produce. El ataque no produce, entre otras cosas porque Coruña también defiende bien, pero es notoria la diferencia de talento. También hay que decirlo, que mi equipo coja 21 rebotes de ataque y meta 59 puntos, pues no es lo normal, ¿no? No es lo normal. Nos ha faltado acierto, sobre todo en el tiro de 3 y bueno, me agarro a valores importantes que son, como decía, el sacrificio defensivo y esa capacidad de rebote para partidos futuros, pero la victoria es obviamente incontestable de Leima Coruña, aunque, insisto, tuvieron que trabajarla mucho. Moncho, ata mediado o cuarto. Eu sabes que sigo moito básquet Coruña, 12 partidos que fa, 11. Eu creo que é a primeira vez que obrigas ao rival, neste caso o básquet Coruña, a adaptarse ao xogo do porque é certo que a nivel defensivo estaban ben, pero que non nos daban atacado tampouco. Sin embargo, a Beiro quizás che faltaron puntos, evidentemente, porque non é normal, creo que 3 triplos en todo o partido. Despois, sí, no último cuarto, os últimos 5 minutos, cargaches os homes deles con faltas persoais, con moitas faltas, que tamén era un problema, e non sei, ao final, a valoración definitiva, pequenos detalles polo que perdedes este partido. Bueno, sí, Alfonso, metemos 11 puntos solo no último cuarto de pouquiño, e a mí me parece, como decía, que saímos un pouquiño do plan, porque sabendo que non estábamos acertados no lanzamento de 3, podíamos ter tido un pouquiño máis de paciencia, construindo outras situacións, e procurando buracos que osar para penetrar, para xogar contra un, e porque cando facíamos tiñamos éxito, pero non tivemos ese sangue frío para estar sempre nesa idea, porque obriga algunhas veces a un esforzo moi grande de construcción do ataque, de moitos pases, e a defensa de Coruña non te facilita eso. Son moi duros en liña de pase, son moi agresivos, a utilización de faltas tácticas, te paran en falta, non te deixan meter unha canasta fácil, é complicada, pero bueno, fico con esa idea, realmente me parece que defendemos a Coruña a un nivel moi alto, pero teño a mágoa de que no terceiro cuarto, que onde eles consiguen escapar a 12 puntos, 14 puntos, encadeamos 3 ou 4 errores gravísimos, non defensivos. Hola, Moncho, ¿qué tal? Buenas noites. Quería incidir un poquinho nese, relacionado tamén co rebote ofensivo, ao final, estou vendo que son 13 tiros máis de campo que o Leima, 71 en total, pero tamén con un porcentaxe un pouco baixo, 22 de 71, aí tamén estuvo un pouco claro, non? A falta de acerto vos. Claro, os non capaces a tiran a meter, e adestran todos os días, non? E cando tiramos, pois, nos adestramentos metemos bastante, pero bueno, é notoria a falta de talento. Solo comparada de algunhas canastas que meteu Coruña, despois de defensas extraordinarias do meu equipo, moi boas, e faltando un segundo, un tío caindo de costas, facía así, eu lembro agora, unha canasta polo menos de Cremo, outra de Jorgensen, outra de Pacheco, que son golazos, realmente, bueno, é o talento, non? É o talento, realmente, non me queixo do que nos temos, estou moi contento con o equipo, pero bueno, cando son esa hai unha diferencia de talento. Moncho, si me permites, porque sorprendeume Jürgens, porque non me disgustou a nivel de voce e de dirección, pero cero de anotación, e incluso Brovas, que creo que vestiu Tenerife, que este xogada, como se vos faltaran puntos, ou se vos faltase confianza a hora de tirar, porque había opcións de tiro. Bravach leva pouco tempo connosco, fixo 0 de 5 en tiros de campo, me parece que
pouco nervioso, un pouquiño cagado, con un xogador con esa experiencia non ten que estar así. Pero me dá impresión, porque, bueno, o primeiro día en casa, pois non lle saíron as cousas ben aquí no Pazo e que sente algunha presión que lle teño que quitar, porque un bon xogador non se esqueceu de xogar e nos dá moito atrás. Que nese momento malo defensivo ele estaba en campo, nese terceiro cuarto que falo, pero un xogador que nos dá bastante estabilidade, ten experiencia, pasa ben. E Jürgens ven de 2 meses lesionado, é o segundo partido, bueno, é un xogador irregular en anotación, nós queremos outras cousas del, pase, defensa, moita enerxía. Non meteu, hoxe tuvo 2 ou 3 tiros tamén fáciles que non meteu, pero bueno, en xeral me parece que metemos pouco todo o equipo hoxe, non? Quería decir que tamén nos faltou a anotación de Calcheur, pois que Calcheur xogou lesionado. Calcheur era dúbida. Calcheur, media hora antes de empezar o partido, me dixo que creía que non podía xogar e fixo esforzo para xogar. Traballaron con ele o preparador físico e o fisioterapeuta para que estivese preparado, aqueceu ben. Durante o partido deulle moito, ten un problema muscular e resentiuse, pero ele quería estar e nos axudou, pero tamén corría extraño, faltoulle algún piquiño de velocidade nas accións ofensivas e botamos, é o noso mellor anotador, botamos.